Bueno, imaginade agora que cada noite o carón das vosas casas aparecen cascudas e ratas do tamaño de coellos. E mesmamente a Mari Carmen apareceronlle dentro da casa 9 cascudas e unha rata xigante. Joaquina mesmo tivo que selar as tubaxes da súa casa porque por ali entraban as ratas, chegaban á cociña e reventáronlle o lavalouzas. Como Mari Carmen e Joaquina, esta problemática sofren o resto da veciñanza do barrio de San Pablo en Teis. Botanlle a culpa que isto pasa dende que ali fixeron unha senda verde no ano 2022, é dicir, levan así 3 anos, porque din que non limpan a maleza do redor. E claro, chega a noite, e que a calor que vai, sae toda a bichería, unha bichería que aqueles conviven cada día e da que xa están fartos. Todo isto está cheo de bichos, é dicir, o problema ven do mantenimento. Ratas, cucarachas, que veñen ao parque onde están os nenos xogando e a xente maior entralle por as ventanas e por todos os sitios. Un día normal, como está a rúa? Isto todo cheo de cucarachas e trepan polo que é a parede. Esto debían de limpiarlo, salen ratas de aquí, esto tiran una colilla o tiran algo y esto planta fuego y tenemos edificios aquí al lado. Ademais, vemos que, por exemplo, para a dereita hai un anaquiño limpo. É dicir, Sí. viñeron limpar. Porque es el paseo verde y a ellos les interesan limpiar este lado, pero este lado ya llevamos casi como 2 años que no lo vienen a limpiar. Estamos un paseo precioso donde pasan de miles de persoas por aquí e sempre se quedan vindo para aquí porque dicen como é posible, é unha tristeza. E con un problema de que mañán un neno sea mordido por unha rata ou por unha cucaracha, isto trae unhas consecuencias moi graves. Yo hace 2 años me entraban las vicas por el tejado, pero aquí no viene ni Dios. Tenemos las persianas bajadas porque no sabes si te pueden entrar las cucarachas, pero no hacen nada. Na entrada do barrio é moi triste ver todo isto, ¿no? Os árboles chegan por encima dos cables que en cualquier momento van facer, pues eso, un destrozo. Y lo cortamos, ¿eh? Si no, madre de Dios. Cuando venga la lluvia y empiecen a caer todas las cañas para abajo, a ver como pasamos. Temos o problema que, claro, hai mosquitos, hai moitos ratos, hai cucarachas. Eu aquí de noite teño que meterlle unha toalla por dentro, porque andan por a casa e outro día matamos 4 aí na entrada da casa. E non podemos estar aquí fora porque os mosquitos nos acribillan, Canta bichería atopaches ti na casa este día, Mari Carmen? 9 cucarachas. Y hace 2 días una rata grandísima. Es que hay cucarachas, ratas, por donde sea. Mira, aquí isto tuvo yo que poñer o meu fillo porque me entraron os ratos por aí, fixeron cousas, subíame por a cámara todo para arriba. Que che podían ter feito unha boba despeita. O que? Arriba? Xa non falemos. Por arriba como se foran conexos. Fixeron un lavavajillas e me escangallaron. Chegará un momento que na estrada xa non podremos pasar prácticamente. Dixeron que vendrían a arreglar, pero isto quedou así. Quedaron todo en palabras. Dende o Concello aseguran que tanto as zonas públicas como as zonas das arquetas xa están tratadas e que o problema residiría nas zonas privadas. De feito, puideron confirmarnos que eles xa están buscando os propietarios desas zonas para que tomen as medidas pertinentes.